A declaración institucional con motivo do Día de Rosalía de Castro 2020. A lela de seguido. Declaración institucional da Corporación Municipal do Concello de Pontevedra con motivo do Día de Rosalía. Neste 24 de febreiro, día de nacemento de Rosalía de Castro, desde a Corporación Municipal do Concello de Pontevedra queremos sumarnos á conmemoración desta efeméride como homenaxe e reivindicación do legado literario, cultural e identitario da nosa escritora nacional. Rosalía de Castro é unha das figuras fundacionais da cultura galega, emblema do prestixio e dignificación do noso idioma e da nosa literatura, elevando a lingua do pobo a lingua literaria e artística. A nosa poeta máis universal foi tamén unha figura importante nos movementos literarios da época, máis aló das nosas fronteiras, adoptando unha posición que, vista con perspectiva histórica, a situaba na vanguarda do momento. Vanguarda que escribeu coa súa obra, máis tamén co exemplo da súa vida, contándolle ao pobo galego, nomeadamente á nobreza das clases máis modestas, cantándolle ao pobo galego, nomeadamente á nobreza das clases máis modestas, dándolle voz aos sinsabores da emigración e defendendo unha posición da muller na sociedade que hoxe, século e medio despois, coñecémonos como empoderamento femenino. As galegas e os galegos temos a fortuna de que unha figura como a de Rosalía de Castro forme parte do noso patrimonio colectivo, cuxo legado nos cohesiona como pobo cunha cultura propia e que nos identifica e diferencia no mundo. Rosalía de Castro foi, en gran medida, unha visionaria que con gran sensibilidade centrou a súa obra en grandes temas universais que aínda a día de hoxe seguen vixentes. A xustiza social, a defensa das clases máis desfavorecidas, o drama da emigración, a igualdade de xénero e a reivindicación da lingua e da cultura minoritarias en pé de igualdade coas demais linguas e culturas do mundo. Desde a Corporación Municipal do Concello de Pontevedra queremos aproveitar esta data de celebración para honrar o seu legado e os valores que encarna, a reivindicación dos nosos sinais de identidade, o empoderamento da muller e o exercicio da liberdade de pensamento e de expresión. Recomendamos, por tanto, a leitura e a redescuberta da súa obra, sempre actual, como herdo inmortal que é e que estimamos como referente e fonte de inspiración para todos os galegos e galegas, co desexo de que a súa voz siga viva nas xeneracións futuras. Pois nada máis, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 3, delegación na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia das competencias de convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso pola quenda libre á categoría de policía do Corpo de Policía Local. Señor secretario, hai que ratificar a urxencia. Ratificamos a urxencia, algún problema? Pois queda ratificada a urxencia e ten a palabra dona Carmen da Silva. Perdón, Carmen Fouces. Puxen Carmen solo, como hai dúas. Bueno, bo día, moitas grazas e feliz día de Rosalía. Traemos a consideración do Pleno a transferencia das competencias á Xunta de Galicia para que a Academia Galega de Seguridade poida celebrar os procesos selectivos para a selección de policía local no Concello. As razóns desta proposta eu penso que son fáciles de ver. Por unha banda, a Academia leva desenvolvendo desde o ano 17 uns procesos selectivos, van dous, un no 2018 e outro no 2019, que aínda non rematou, remata estes días, e desde o Concello observamos con prudencia, como adoitamos facer,
de ver como se foron desenvolvendo estes procesos e comprobamos que se fixo de forma óptima e que máis ou menos coincidentes cos criterios que nos facemos aquí cando os procesos selectivos os fai o Concello. Unha vez contrastada a calidade deste proceso de selección, decidimos dar o paso de asinar un convenio ca Academia Galega de Seguridade para que eles se encarguen dos procesos selectivos por quenda libre da Policía Local, así como xa o están a facer para outros concellos como Santiago ou Coruña. Para o Concello pensamos que todas son ventaxas, entre outras, por decir algunhas. Por exemplo, non ten custe ningún esta transferencia. As taxas, en vez de cobralas o Concello para as inscripcións, as cobra a Academia e con eso costea o que é todo o proceso selectivo. Por outra banda, é a propia Academia a que xestiona todo o papeleo dos inscritos e das persoas que, do que supón toda a matriculación dun proceso selectivo. Por poñer un exemplo, na último proceso selectivo para 8 prazas houve 200 inscripcións e iso todo hai que xestionalo e hai moitos recursos humanos e moito traballo detrás de todo o que é unha inscripción a un proceso selectivo. Nomea os tribunais, fai as probas, resolve os recursos se os souber, é dicir, creemos que todo o que é o traballo de facer todo un proceso selectivo, pois, tendo en conta que o estuveron facendo estas dúas convocatorias, consideramos que ben, pois para o Concello sería moi beneficioso que o fixera a Academia. E evitamos, ademais, o parón que supón armonizar o nomeamento dos seleccionados e seleccionadas no Concello con cas probas que fai a propia Academia Galega, porque teñen que facer uns cursos para poder ser policías locais xa de funcionarios e esos cursos a Academia os convoca cando eles rematan os seus procesos selectivos. Por lo tanto, nos acabamos o noso agora, o do 2018, e estamos agardando a que a Academia remate o seu para que os cursos vayan todo o mundo a facer os cursos da Academia. Por lo tanto, isto xa quedaría, non teríamos que estar pendiente deso, senón que sería a propia Academia que faría todo o proceso e os cursos en sí mesmo. E, ademais, é unha decisión reversible, é dicir, no caso de que por calquera circunstancia non se adecuaran as cousas ao que nos interesara, poderíamos revocar este convenio. Bueno, en definitiva, eu creo que é unha boa proposta e nada, pedimos o apoio do Pleno, nada máis. Moitas grazas, señora Fouces. Algúnha intervención? Non hai intervencións, polo tanto, sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta. Ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiras e concelleiros presentes neste pleno. Pasamos ao punto número 4, Ordenanza reguladora da mobilidade amável e da utilización dos espazos públicos, aprobación inicial. Isto sí que ten ditamen. Sí, pero hai que ratificar a ausencia. Hai que volver a ratificar a ausencia. Non hai problema por parte dos grupos, por lo tanto, leo ditamen, señor secretario. A Comisión do Pleno de Mobilidade e Infraestructuras sobre Servizos, na sesión que tuvo lugar o día 21 de febreiro de 2020, ditaminou por maioría, por 6 votos a favor, de xeito favorable, o asunto relativo á aprobación do proxecto de ordenanza reguladora a mobilidade amável e da utilización dos espacios públicos no Concello de Pontevedra para o seu ditame proposto ao Pleno. Contou cos 6 votos a favor dos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, 4 e 2 do PSOE, e a abstención de 4 concelleiros, 3 do Partido Popular e 1 de Ciudadanos. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor César Mosqueira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, chegamos ao punto de traer esta ordenanza ao Pleno. Isto leva xa ten moita historia que non vou a repetir, pero si quero centrarme en que se intentou facer unha ordenanza durante moitos meses recollendo todo o espírito e todas as propostas e todas as
tendencias que puderon aparecer en todo o proceso. Nesta liña, antes de empezar a intervención, recollendo as propostas que fixo a señora Pardo na comisión do mércores, propónse unha modificación, sobre todo era de redacción, que sería, despois paso ao secretario, no artigo 3.1, a liña 2, persoas asimiladas á condición de peón, cambiare a redacción será persoa asimilada á condición de peón, cambiala por tamén teñen a consideración de peóns. E no artigo 15.4, onde pon transporte de bultos, enfermos ou persoas con diversidade funcional, pois sustituílo por transporte motorizado para servizos estritamente necesarios, para que desapareza, digamos, certa redacción ou que se entendía que tiña certa, non era máis afortunada. En principio, recóllese, paso a redacción despois o secretario para, son unha cuestión de matiz que ten o seu, pero que ten o seu interese, ou si entendemos a suxerencia da señora Pardo. Ben, con respecto a ordenanza en sí, marcar unha ordenanza deste tipo non é fácil. Non é fácil porque hai toda unha serie de normativa que xa en vigor que iramos ou non, pois hai que recoller e non se pode ir en contra dela. Iso precisamente é a gran dificultade e así se entende, por exemplo, certo tipo de comentarios ou polémicas sobre a ordenanza que realmente son exactamente o contrario do que se interpreta. Explícome. Tal como está a lei e o Regulamento Xeral de Circulación, en todas as zonas que se declaren peonís, automáticamente estaría prohibido todo tipo de circulación, de coches, de bicicletas, patinetes, o que sexa. Iso é así. Entón, o que fai a ordenanza é intentar levantar esa restricción porque nos parecería extremadamente dura. O sea, que imaginarvos que se declaramos pois peonil, ou de preferencia peonil, pois Benito Corval ou Michelena ou a plaza dos Xulgados, o que sexa, automáticamente estaría prohibido que circularan coches, que circularan calquer tipo de vehículo, incluído bicicletas e patinetes. Entón, a ordenanza o que fai é, sobre ese marco, é como a lei, o que fala é dun tipo de zonas peonís ou de paseos, acera, andén, que fala de uns determinados, non fala de zonas de preferencia peonil ou zonas amplias ou de convivencia ou de coexistencia, pois é intentar levantar esa restricción tan drástica e convertila, digamos, en algo máis funcional e máis acaído ao que está pasando en Pontevedra ou en calquera outra cidade. Chega ao extremo, por exemplo, que así se fixo notar aos funcionarios da Dirección Xeral de Tráfico, chega ao extremo, por exemplo, que tal como está a lei e o código, non a lei é máis o regulamento, vulgarmente código, antes se chamaba código, pois que un coche que salga do seu garaxe, por exemplo, nunha vía que está limitada a 60, supoñamos, cousa que non en Pontevedra e demais, a 60, pois se sale a 60, cousa que é unha temeridade, a policía non podría actuar salvo que se agarre a dicir é que non pode circular pola beira rúa, cousa que sería un disparate porque evidentemente ten que poder entrar ou salir da garaxe. O sea, fixos unha norma excesivamente rígida, moi simplificada, da cual é moi consciente a Dirección Xeral de Tráfico, incluso por escrito puxo que a normativa que hai con respecto ao tráfico urbano é mala e obsoleta, e por eso está facendo. Entón, nesta ordenanza intentamos recoller, xa digo, con moito traballo, porque encaixar a normativa xeral pois non é tan fácil,
pois a situación que se dá en Pontevedra, é que, bueno, pois xa ten un tempo de experiencia e, polo tanto, pois, que intenta resolver esta ordenanza? Pois intenta, sobre todo, dar un corpo uniforme, completo, dos aspectos que non están regulados por normas de rango superior e intentar reforzar a coexistencia ou dentro desa prioridade da pirámide, da escala de orden das mobilidades ou dos usos dos espazos públicos. Como gran novedade, ten varias, pero como gran novedade da ordenanza, creo que a máis importante é a regulación desto que nunca estuvo regulado e que en Galiza, aquí nas Rías Baixas en particular, pois é unha situación curiosa e que nunca estuvo regulada, que é o que chamamos vulgarmente as pistas do rural, que quedan como outro viario. A normativa xeral pois se remite a outro viario, o sea, máximo 90 por hora, un disparate, é que xa está a 30, pero que a parte nunca se tivo en conta que a parte para circular pois ten outros usos, como ir co carretilla, como ir andando, como ir incluso como estar xogando nesa pista os nenos. Eso non estaba regulado en ninguna norma e esta ordenanza pois regula. Agardemos que as cuestións que esta ordenanza recolle sexan concomitantes co que a Dirección Xeral de Tráfico vai a recoller na modificación do regulamento. Agardemos, porque senón igual nos veríamos na situación de ter que reaxustar a ordenanza, que agardo que despois do traballo que levou non haxa que facer, se hai que facelo, pois faise e xa está. E por último, digamos que a ordenanza está feita con un criterio de prudencia normativa. Por que? Porque temos visto, incluso a propia ordenanza que hai en estes momentos no Concello en vigor, hasta que hoxe vamos a derrogar, sempre foron moi ambiciosas e queren regular o que non lle corresponde. O que non lle corresponde é, por un lado, co cual, se regula o mismo que vai regular a lei ou o regulamento, a consecuencia que cada modificación da lei ou regulamento automáticamente cambia todo e deixa sin vigor a ordenanza, e, en segundo lugar, pois, meterse a regular cuestións que, digamos, non é nada fácil que só vía unha ordenanza ou só vía unha norma de calquera, pois se vaya a resolver se que non está asumida socialmente ou se non hai medios para despois poñela, facela cumplir ou poñela en práctica, non? Desto temos moitísimos exemplos, de ordenanzas en concellos e de normas, incluso de rango superior a ordenanza, en que ao final foron profundamente disfuncionais. Entonces, como fixemos cando pasara a poñer 30, cando aquí neste pleno fixemos modificar a ordenanza para poñer máximo 30 no concello, prácticamente, no urbano, despois trouxo do rural, prácticamente toda a cidade xa estaba a 30. Entonces, xa era recoller un feito, poñer un plan normativo, porque había os recursos de ir aplicando sin, digamos, vía señalización e vía utilización de medidas de calmado de tráfico, porque aprobar unha ordenanza cando non se pode aplicar na maioría do seu ámbito é unha fonte de conflitos absurda. Neste caso, pois, a parte destas novedades que, hai máis, pero que algunha resaltei, pois neste caso utilizouse a mesma técnica, non? O sea, de non facer unha ordenanza cando non hai as mínimas garantías de que se poida cumprir, nin poñer contidos na ordenanza de que non haxa a mínima garantía de que despois se poden facer cumplir, non? Nin tampouco meterse en aventuras como
Aquí acórdome na última vez que se falou isto no pleno sobre ordenanza, puxose como exemplo de Barcelona, non? Que, bueno, precisamente non é un exemplo. Non? O sea, sacaron unha ordenanza para favorecer as motos, agora están desesperados cas motos, non? O sea, vamos regulando sin esa estabilidade, esa prudencia que, vamos, asalto de mata por asfixia. Ui, temos un problema, regulamos, sin pensar que ese problema despois pódese convertir en outro peor, non? O das motos era porque se a xente iba a moto ocupaban menos, entón igual melloraba o tráfico, non? O conseguiron foi moitas motos en riba das vellas rúas, pero o tráfico seguiu igual. Entón, e agora non saben que facer cas motos, a parte da ordenanza iba moi por riba, o sea, era contraria á normativa xeral, ou o que se fixo en Zaragoza, por exemplo, cos carriles bici nas aceras, que despois o tumbou o Supremo, etc. Non? Hai que, digo, a norma superior está bastante clara para que entendela, e meterse a modificala dunha maneira imprudente e contraria claramente ao que é o espírito e mesmo a letra da norma, pois ao final dá malos resultados. Entón, aquí as medidas que se foron adoptando vía ordenanza foron pacíficas, as modificacións que houve de velocidades foron pacíficas, non trouxeron especiales problemas, están en vigor xa hai 10 anos e non crearon ningún problema, que agardo que pase o mismo con esta ordenanza. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosquera. Señor Revenga. Señor Revenga, ten a palabra. Buenos días, gracias, señor alcalde. Vamos a ver, señor Mosquera. Ante todo, lo que quiero exponer es que la ordenanza municipal la veo muy bien trabajada por parte de los servicios técnicos, lo cual es de agradecer. Y como bien usted expuso en sus palabras, el evitar pillarse los dedos con otras normas de rango superior está muy bien enfocado. En líneas generales creo que es una ordenanza bastante aceptable, pero lo que sí me faltó tiempo para estudiar unos puntos y sobre todo tener el contacto con cierta parte de la población, sobre todo las personas con discapacidad de cualquier tipo, a la hora de cómo ellos quieren enfocar esta ordenanza. En líneas generales me parece bien. Ya les puse en la comisión que el tema de los lombos me parece que está pasado por puntillas, y una vez pasado este trámite inicial, en el cual, ya diciendo que no la veo mal la ordenanza en sí, voy a abstenerme por querer estudiarla más en profundidad y sobre todo por tener estos contactos con personas, con colectivos que pueden estar muy implicados en ella. Espero a las alegaciones que hagan ellos y para la aprobación definitiva cuando llegue. Muchas gracias. Gracias, señor Revenga. Señor Fernández López, ten a palabra. Bos días, feliz día de Rosalía de Castro, boas festas de entroido todos os pontevedreses. Ben, en canto á ordenanza de mobilidade, unha ordenanza que creo que podemos dicir que é unha ordenanza moi ligada ao plan xeral, á ordenación da nosa cidade, vimos a modificar unha ordenanza de 1989, que vostedes no seu preámbulo argumentan porque está totalmente obsoleta, co cal estamos moi de acordo. Concretamente di que resulta altamente obsoleta na maioría do seu articulado, desplazado pola súa sucesiva entrada en vigor de normas superiores rango ou competencia en canto aos seus principios e ideas. A verdade é que non podemos estar máis de acordo e esperamos que este mesmo argumentario se lle aplique ao plan xeral. Plan xeral que ten mandato deste pleno de actualizarse e aprobarse un novo plan xeral, o cal creo que debería de ser a orden que deberíamos facer, aprobar un novo plan xeral e despois unha nova ordenanza de mobilidade. Pero o certo é que estamos para aprobar unha nova ordenanza de mobilidade necesaria, xa que levábamos moitos anos sen ordenar certos aspectos moi necesarios, como os que xa comentou o señor Mosquera hoxe aquí.
Para a súa elaboración, a verdade é que é sorprendente tamén na súa exposición que expoñen aquí que din que túvose que contratar unha asistencia técnica. Unha asistencia técnica a la carta, a señor Fernando Nebot, co cal que se limitaron a plasmar o que el lles dixo que tiñan que plasmar nesta ordenanza de mobilidade. E máis, veuse arriba o señor Nebot, según vostedes, e acabou cunha publicación dun libro pagado por esta asistencia técnica para vanagloria do Grupo Nacionalista Galego, que ben o facemos e publicamos un libro para decir que ben o facemos cunha asistencia técnica coa excusa de facer unha ordenanza de mobilidade. Bueno, en fin, a maiores fan un proceso ficticio participativo, nos cales se presentan propostas por parte de Pedalades e da ONCE, as cales moitas delas moi acertadas, pero non se recolle ni unha sola nesta ordenanza de mobilidade. Sinceramente non sei para que se fai ese proceso participativo se o único que se trata é de contratar unha asistencia técnica para que quen nos digamos diga o que nos queremos que diga e facemos unha ordenanza con eses cartos, en definitiva. En canto aos lombos, que xa comentaba o señor Revenga, no seu artigo 19, porque escúdanse en rechazar estas suxerencias tanto da ONCE como de Pedaladas que non queren considerar cuestións de deseños, pero, sin embargo, os lombos sí, os lombos están incluídos nesta ordenanza de mobilidade como unha cuestión de deseño, pero non só eso, senón que se permiten o luxo de admitir un 30% de marxen na súa execución, artículo 19, con admisión na súa execución dunha marxen de tolerancia do 30% en calquera dos seus parámetros cuantitativos. É dicir, tras a aprobación desta ordenanza, poderemos ter lombos un 30% máis altos, por exemplo. Un 30%, un marxen bastante exagerado desde a miña punto de vista. Tamén entramos nunha carreira a ver quen limita máis a velocidade. Salimos na prensa dicindo que agora vamos a limitar a 6 km por hora a velocidade no centro da cidade, a 10 nas pistas do rural. Sinceramente, non sei se hai algún vehículo que poida marcar 6 km por hora. Eu creo que estamos a ver quen saca o titular máis exagerado. Dentro de pouco poderemos ver o señor Mosquera anunciando que para circular polo casco histórico de Pontevedra habrá que ir marcha atrás, non sei, porque, sin embargo, capacidade sancionadora non temos. Aplicamos un 6 km por hora que non se vai a poder controlar, porque se fora un cidadán a 12 km por hora xa podría ser multado como multa grave. Sin embargo, non temos capacidade para eso. Bueno, como dicíamos, é unha aprobación inicial. Nós xa lle fixemos unhas series de advertencias na comisión de correccións. Agradecemoslle que tiveran en conta a corrección na redacción que lle fixo a miña compañeira Pepa Pardo, pero non só eso, tamén lle comentamos que as bicicletas, os VMP, tal e como está a redacción da ordenanza, a partir de 12 anos, ninguén podería nun paseo peonil utilizalo tanto en bicicletas como en VMP. O sea, poderíamos encontrarnos que ahora mismo unha familia non podería circular en bicicleta polo Parque da Familia ou pola Illa do Cobo porque a redacción da ordenanza non é a correcta de todo. Ou tamén explicamos na comisión que deixan nun limbo os rapaces de entre 12 e 15 anos que queiran usar o VMP porque non poderán circular nin pola Carzala nin pola beira rúa. Pero, sinceramente, votamos en falta que non se aproveite esta ordenanza para temas maiores, que non se aproveite a redacción desta ordenanza para incluir medidas de protección e de promoción do transporte público. En ningún lado se fala concretamente de medidas de promoción do transporte público, non se fala en ningún lado de medidas de fomento do uso da bicicleta, da creación de carriles bicis, non se fala de facilitar a implantación de ciclologística, nin de dotación de aparcabicis. Tampouco se fala de implementar as vías sanitarias, votadas neste pleno favorablemente por parte do Goberno municipal, non se fala do fomento do transporte público, en definitiva, non se fala incluso nin do propio transporte a demanda do que vostedes se fan bandeira. Por todo elo, como estamos nun proceso inicial, e como xa dixen ao principio, este grupo municipal considera necesaria a modificación desta ordenanza municipal. Creemos que é bo entrar nun proceso participativo, por eso o noso voto será de abstención. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández.
Señor Mosqueira, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Noto certa resistencia por parte do PP a recoñecer que a ordenanza en sí, como todo, obra é mellorável, pero é dunha calidade alta. Xuntando varias argumentacións, o sea, por grupos, aquí temos o que son interpretacións, entendemos que incorrectas, da ordenanza e cousas que non teñen nada que ver con ela. Vamos con eso. Primeiro, en principio, xo dixen antes, intentamos salvar que donde non haxa segregación entre calzada e beirarrúa poidan circular, polo tanto, poidan circular tanto as bicicletas como os MVPs ou patinetes. Polo tanto, creo que iso queda bastante claro na ordenanza, por tanto, na Illa do Cobo, non sei onde, en todo ese tipo de paseos, sí poden circular, salvo, parte de a ordenanza, salvo que expresamente se poña un señal de que non. Digo, é o contrario, intentamos excepcionalo, porque senón estaría prohibido. Despois, o das velocidades, bueno, a min dígame, se usted vai por Benito Corval, un coche que ten que ir, e ten un peatón diante, a que velocidade ten que ir? Dígame a cal, porque igual chegamos a concluir, primeiro, o que non pode circular, o segundo, ten que parar. Se ve un peatón, para, listo. Se non, dígame a que velocidade ten que ir. A 30, 50, 70, o sea, expulsar os peatóns. O que se pretende é que sí, que este, o sea, que os peatóns poidan estar e o coche, se necesita, o moto, o bicicleta, o que sea, poida pasar. E se lle pon como límite que cando ve, antes estaba 5, se pon 6, cando ve un peatón non pode circular salvo a paso de peatón. Vale? Esa é a cuestión. A ver, dígame a que velocidade teria que circular. Díganoslo, non estamos abertos a eso. Ahora, se usted, para ir tranquilamente como peatón por Benito, por donde sea, da igual, a rúa, pense en cal, ademais, é un coche que pode circular pola súa traza, se o coche o ve, a que velocidade teria que ir o coche? Para que usted non se sinta amenazado, diga, quítome, porque entonces estamos expulsando os peatóns. Dígame a cal, é fácil. Ponse a velocidade, porque, que por certo, ponse como consecuencia tamén da práctica que hai, que a maioría dos condutores, pois, cando ven un peatón ou van cerca, pois, procuran ir a esa velocidade. Despois, digamos, entra en outro tipo de argumentacións que non teñen nada que ver coa ordenanza, absolutamente nada que ver, porque por esa motivación, pois no Estado non poden facer unha nova lei, un novo regulamento, salvo que antes resolvan o problema de todas as estradas de todo o mundo, verdad? Tanto as que están no Estado español como as que conectan con Francia, Portugal, Andorra e Gibraltar, como non sei que, verdad? Hai que resolver todos os problemas, verdad? Que eu sepa, cando se fai unha lei ou un regulamento do Estado, ninguén se pon a moela con que non potencia o transporte público, se está ordenando a circulación, o uso de espazos públicos, oiga, pois pouco ten que ver, e si fai referencia, que teñen preferencia en certas situacións, tanto o transporte colectivo como o transporte a demanda, si fai referencia. E, bueno, xa o que é brillante xa é o pexón, non? O sea, a anterior ordenanza fíxose no 87, fíxose non existindo pexón en Pontevedra, porque estaba suspendido por unha sentencia que había. Hai unha relación enorme. Daquela non é que se fixera vendo un pexón, é que se fixo sin habelo. O sea, que xa me dirá que terá que ver. E xa a última, máis brillante, é o 30% de marxen de execución. Que quere que lle diga? Eu isto saquei, non sacamos daqui. Isto saleu da Diputación, que convenceron o señor Louzán, cando era presidente, cando fixo a ordenanza, para que puxera o 30%, porque na execución real, é moi difícil facelo con eso, incluso co 30%. Sacámoslo dali, despois aquí os técnicos daqui empezaron a facelo, tamén o sacaron, pero sacámoslo dali. Entón, se os técnicos nos din que necesitan eso, para non, porque claro, o 30%, sí, pero usted ponle de largo 4 metros, o 30% é o que é, pero se cadra en situacións en que sí que tes que ampliálo eso.
ou se a beira a rúa, ou se a calzada, que hai cantidad de sitios nos que tanto nas estradas provinciais como, non digamos, nas rúas, en que unha beira rúa está máis alta que outras, e que entonces o lombo aquí igual ten de alto o que sea, e aquí ten o que sea, co cual, se facemos algo moi rígido, eu intentei explicar outro día na comisión, vexo que non é certo, e isto comprenderá que é unha cuestión técnica que, xa digo, que non sale deste Concello, senón que saleu da Diputación, e da Diputación exactamente o señor Lozán. Cando fixeron os primeiros na Diputación, que os primeiros lombos que se fixeron na provincia e no Concello fixos a Diputación, non o Concello, que foron os de Monteporreiros, da Illa, Cañiza, en Cangas, etc. Cando se puxeron a executalos de verdade e andaron a executalos ca norma de fomento, se deron conta que era imposible. Ningún cumpleu eso de un máis ou menos centímetro de que pon a norma de fomento. Ni un. Entón dixeron, eu non vou, como técnicos, non vou a facer un proxecto que despois sei que non cumple con esa determinación, oiga, alixeire máis para intentar facelo. Esa é a orixe, non é ningún capricho nin facelo, ademais. Esa é a orixe. É a remisión, que é a determinación dos redutores, é unha remisión, unha instrucción que está aprobada e aplicada que, bueno, pois non hai maior dúbida. Eu, de todas maneiras, agradezo a abstención, agardo que a leen con máis cariño, desde logo a vontade deste goberno é sacar unha ordenanza pacífica que corresponde ao que hai e que non cree especiales problemas, senón todo o contrario, para meterse en problemas facendo unha ordenanza que o traballo que dá, mellor non facela. Entón, esa é a nosa idea. Se hai algunha suxerencia ou que sexa, pois, evidentemente que as cuestións de diseño non é o mismo diseñar, porque, bueno, ou pois hai ese baleiro legal, porque o Ministerio de Fomento quedou emplazado pola lei de tráfico a dar unha normativa básica que non fixo nunca, entón, non hai, pois, por eso se recolle, pero, se fixo coa instrucción e se fixo agora, pero o resto, outro día puxen varios casos, que dicir, o resto son cuestións de diseño moito máis complexas, non é medidas máis ou menos de un reductor, son moitísimo máis complexas, o que propón a 11 ou os carriles bici, e demais son medidas moito máis complexas que se ten que resolver caso por caso. De feito, se está facendo, todos os proxectos son consultados coa 11 máis con Amencé, son consultados con eles, pero iso sí que son consultados. Entón, a cuestión, outra cousa que pretendan, porque incluso hai contradicións nas exixencias dos que van en cadeira de rodas, dos para e tetrapléxicos e dos cegos. Hai contradicións claras, porque cada un ten as súas necesidades, e a veces no mesmo proxecto hai contradicións. Entón, bueno, intentamos resolver como sea, pero son temas de cada rúa, de cada matiz, que na ordenanza sería imposible. Con respecto ao do libro, xa, mire, eso sí que xa me parece absolutamente, é a falta de respeto a un señor, a un técnico honorable que traballou para a Unión Europea, traballou para o Ministerio, traballou para todo. Agora resulta que, se traballa para o Concello de Pontevedra, ten que aguantar insultos e faltas de que o fai a medida ou non sei canto, cousa que xa estamos afeitos. Quer dizer, xa estamos afeitos a este tipo de cuestións. Se teñen algún outro especialista en este mundo que traballou para o Concello de Madrid, xa incluso se teñen algún outro, díganos, que nós estamos abertos a calquera, a quen poida aportar de verdad e demais, non? Claro, se o que teñen é alguén que nos di que todo está mal, hai que levantar todo, comprenderá que son ustedes os primeiros que se contradín, porque o primeiro que dixeron, creo que era que agora cambiaban de tocate, que agora defendían o modelo. Bueno, pois se defenden o modelo, pois actúen en consecuencia. E agardo que veño sentidiño e actúen en consecuencia. Moitas gracias. Gracias, señor Mosqueira. Señor Fernández López, ten a palabra. Solamente unha aclaración, porque eu creo que en ningún momento da miña intervención insultei a nadie, e menos ao señor Nebot. O que estou facendo é unha crítica do uso do libro para a vanagloria de vostedes.
É o único que estou facendo. En cuanto á ordenanza, reiterar a nosa abstención, esperemos que por fin empecen un proceso participativo real, invitar a toda a sociedade pontevedresa que presente as súas suxerencias e queixas, e esperemos que sexan tidas en contas para a aprobación final desta ordenanza. Moitas gracias. Grazas. Sometemos o punto a votación. Queres intervir? Non. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta de ordenanza. Ningún. Abstencións. 9, non? 10. Votos a favor. 14. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno Central a abonar a débeda pendente con Galiza. Isto sí ten informe? Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas na sesión do 12 de febreiro de 2020 acordou dictaminar desfavorablemente con 6 votos en contra do PSOE de Bloque Nacionalista Galego, unha abstención Cidadáns e 3 votos a favor, Partido Popular, a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno Central a aboar a débeda pendente con Galicia. Gracias. Gracias, señor secretario. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Buenos días, señor alcalde. Muchas gracias. Lo primero que me gustaría decir es que el alcalde el pasado miércoles anunció públicamente que iba a presentar una enmienda a esta moción y nosotros no la hemos recibido. No sé si es que no han decidido presentarla o al final les gusta la moción, la han leído con detenimiento o al final ha cambiado de opinión. Me gustaría saber si van a presentar la moción o no la van a presentar, porque hasta ahora no la han presentado. Y ya es un poco llamativo, que se anuncie una enmienda un miércoles y que el día del Pleno no la hayamos recibido. Luego tengo que oír tirones de orejas cuando nosotros presentamos textos con una semana de antelación. Y aquí estamos en el Pleno de Pontevedra y todavía no tenemos la enmienda prometida por el alcalde de Pontevedra. Por lo tanto, esto es una muestra más de la forma que tiene el BNG de tratar este tema, que es una forma, si me lo permiten decir, muy poco profesional. Bueno, no voy a entrar en los pormenores que conocemos todos, o la mayoría, de la deuda que tiene el Gobierno central con Galicia, una deuda estimada por los técnicos en torno a unos 370 millones de euros, 200 de IVA más 170. Es una deuda que es cierto que se inició con un retraso por un factor técnico del ministro de Hacienda de aquel entonces del Partido Popular, pero ese retraso se ha convertido en un impago por parte del Partido Socialista de Madrid. Es una deuda inasumible e injusta con los gallegos, una deuda de un dinero que los gallegos hemos pagado y que nos roban los socialistas de Madrid. Porque hay que decirlo así, los socialistas de Madrid nos roban a todos los gallegos y no lo podemos compartir. Los gallegos, seamos del partido que seamos, no podemos permitir este expolio a nuestras cuentas. Por un lado, quiero referirme al Partido Socialista, que, les digo de verdad, con toda sinceridad, ustedes son los primeros que no pueden consentir que los socialistas de Madrid nos roben a nosotros. Me gustaría que ustedes siguieran el ejemplo de sus compañeros de Coruña, porque es verdad que los compañeros de Coruña votaron a favor de una enmienda para devolver los 370 millones a los gallegos. Y yo aplaudo esa decisión de los socialistas de Coruña, que al contrario que ustedes, ellos votaron a favor de esta devolución de la deuda, mientras que ustedes votan en contra de Galicia, votan en contra de que nos devuelvan nuestro dinero. Es fácil y sencillo. No todos los socialistas quieren que Madrid les robe a los gallegos. Los de Coruña no quieren y los de Pontevedra sí aceptan de una forma sumisa. Es necesario que para que Galicia recupere todo lo que se le ha robado, una respuesta social sólida, una respuesta social contundente. Y desde luego, yo le pido aquí al Partido Socialista de Pontevedra que recapacite en este voto. Lo que estamos pidiendo es que el Pleno de la Corporación le solicite al Gobierno que nos devuelvan 370 millones que hemos pagado
todos los gallegos y que se niegan a devolvernos. Les pido que reflexionen y que voten a favor de una moción y que restituyan lo que es nuestro. Y si sus compañeros de Coruña pueden hacerlo, no veo motivo para que ustedes aquí puedan votar en contra. En cuanto al BNG, si unos roban, otros son cómplices necesarios. ¿Han tenido ustedes la posibilidad de negociar el pago de ese dinero al nombrar al presidente del Gobierno en esa negociación? Pero han pedido cosas tan importantes como que la televisión portuguesa se oiga y se vea en Galicia, en vez de pedir de una forma sincera que nos devuelva el dinero robado. Es cierto que se les ha olvidado pues, ese tema de los 370 millones en la negociación con Pedro Sánchez, pero un olvido, bueno, aunque sea así de grande, yo lo puedo entender. Pero podría ser un olvido, pero cuando el Congreso se solicitó a través de una propuesta del Partido Popular la devolución del IVA, el BNG votó en contra en el Congreso. No fue solo un olvido, el BNG votó en contra de los gallegos. El BNG, que lleva el nombre de Galicia en las siglas, votó en contra de Galicia. El BNG es copartícipe de este robo con otros partidos con los que votó el PSOE, Unidas Podemos, Esquerra Republicana de Cataluña, Junts, EH Bildu, Mais País y Nueva Canarias. Votaron en contra de que se le devuelva a los gallegos el dinero que adelantaron del IVA. Por lo tanto, les pido aquí, fehacientemente, que voten a favor de una moción que lo único que pide es que el dinero que los gallegos hemos pagado, ya hemos pagado, se nos devuelva como está de acuerdo a la ley. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. ¿Alguna intervención, señor Revenga? Muchas gracias. Bueno, me parece muy bien el mensaje que ha hecho el señor Domínguez, pero creo que yerra el tiro. Vamos a ver. Lo que veo en esta moción es que estamos hablando de un tema que es un caso claro de decisión política que causa problemas a los mismos que la toman. Se hacen las cosas sin criterio, parece que es una partida de ajedrez donde cuando haces un movimiento no se sabe qué consecuencias va a tener ese movimiento, señor Domínguez. El sistema de suministro inmediato de información fue un sistema que implementó Hacienda bajo el mandato del Partido Popular para tener una agilidad en el control de las facturas, sobre todo pensando en las grandes empresas, para evitar sobre todo el fraude fiscal. Se comprueba que ahora este sistema ha tenido fallos en la forma de ingresar el IVA por esa contabilidad del IVA que se paga en noviembre, que se recauda en noviembre, no se paga en diciembre, sino que se paga en enero. Por lo cual, como bien expresó mi compañero y exdiputado de Ciudadanos y también inspector de Hacienda, que de esto sabe, Francisco de la Torre, se debe cambiar el sistema de financiación autonómico porque resulta complejo e ininteligible ya no solo para el común de los mortales, sino incluso para sus gestores. Detectado el problema, se intentó modificar los presupuestos del 2019, pero ya sabemos que los presupuestos del 2019 son los presupuestos de Montoro del 2018, por lo cual llevamos arrastrando una parálisis. Ahora viene la guerra por estos 2.500 millones, de los cuales corresponden 370 a Galicia, a la autonomía gallega. Aquí está claro que todos los presidentes autonómicos han puesto el grito en el cielo y han pedido a la señora Montero que tome cartas en el asunto, la cual, dentro de su forma de expresarse, altiva y arrogante, dijo que eso no podía ser. Efectivamente, parece ser que aplicando la ley eso no se puede hacer, por lo cual tendrán que hacer medidas paliativas, porque una cosa que está clara es que ese dinero está gastado por las autonomías, por lo cual ya verán cómo tienen que hacer para cuadrar las cuentas o aumentar el déficit de las autonomías. Esperemos, sí, el dinero está gastado, no está liquidado, pero sí está gastado. Vamos a ver cómo dan esas medidas paliativas, a ver qué nos depara el futuro. Está claro que el tema es mucho más complejo que pedir la devolución de ese dinero. Hay que respetar lo que es la ley de financiación autonómica, que está mal hecha. Parece ser que sí, porque este problema, si no hubiese surgido. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Revenga. Señor Domínguez. Muchas gracias. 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 Muchas gracias.
Muchas gracias, señor Revengas. Señor Fernández González, tenga palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Bueno, o primeiro que se me ocurre é o de sempre. A mellor prova de que o goberno municipal funciona e funciona ben son as mocións do Partido Popular. Son o mellor barómetro para establecer que o goberno municipal está en plena forma e funcionando a toda a máquina. Porque mal futuro ten un grupo municipal cando, en lugar de preocuparse de asuntos que ocupan os cidadáns do Concello, vai actuando como man porreiro do seu partido a nivel nacional e utilizando os plenos para facer campaña electoral, que non é porque non estea ben, sempre que se faga con certo sentido común, pero vostedes son contumaces na equivocación. Porque mira que o Partido Popular veña aquí a falar de roubar, o Partido Popular, a parte da mala educación, suena a cachondeo, porque de roubar o Partido Popular ten varios másters, non como o da Aravaca, másters de verdad. Sabe un pouco de eso, non? Só hai que ver a cadea de imputados e investigados que hai nos consellos de ministros do Partido Popular. Hai consellos de ministros íntegros, incluso algún condenado. E resulta que veñen aquí a falar de roubar. Bueno, cosas veredes, amigo Sancho. Bueno, eu vou intentar explicarlo, inda que sei que non vai a dar ningún froito, porque cando se ven coa lección aprendida, pois se ven coa lección aprendida, non? Pero vou intentar explicarlo a ver se entra, porque algunhas cousas dixo o concelleiro do Grupo Mixto Cidadáns nas que eu comparto, non? Mire, vamos a ver, no ano 2017 as comunidades autónomas recibiron entregas a conta por 12 meses de IVA. 12 meses de IVA. Pero un cambio normativo de un ministro que se apellidaba Montoro, que estaba no Partido Popular, non sei se sigue estando, fixo que en términos de caixa, solo se contabilizaran 11 meses. No 2019, cando se liquidou o exercicio do 17, se fixo evidente o efecto negativo desa medida, non? O goberno de Pedro Sánchez propuxo entonces no Congreso dos Diputados un cambio legal para que, en términos de caixa, se contabilizasen 13 meses de IVA, o que compensaría o mes perdido no 17 e se subsanase así o prexuicio causado polo goberno presidido por Mariano Rajoy, do Partido Popular. Agora, hai comunidades do Partido Popular que xa recoñecen que eso hubiera sido unha boa solución, pero entonces, naquel momento, o Partido Popular dixo que desafía al sentido común la treta contable de cambiar la fecha de pago del IVA para tener 13 meses de ingresos. Pretender desde el Ministerio de Hacienda que una anualidad cuente con 13 meses es imposible, dijeron. Sin embargo, cando no 17 Montoro contabiliza 11 meses, non lles pareceu un problema. A Feijóo non lle pareceu un problema no 17. Non dixo nada no 17. Todo estaba bien, pero se contabilizaron 11 meses. E ninguén do Partido Popular, nadie do Partido Popular, en aquel momento renegou do señor Montoro. Que curioso, non? Entón, o Partido Popular vetou a solución que propuxo Hacienda cando aínda era posible revisar a liquidación do ano 2017. Pero o problema que se xenerou con ese IVA non provocou un recorte do gasto público. Non é certo. Nin prexudicou a prestación de servicios. Non é certo. As comunidades autónomas gastaron o IVA correspondente porque o incluíron nos seus orzamentos. Por lo tanto, é falso que as comunidades autónomas teñan 2.500 millóns menos para educación, sanidade, servicios sociais. Os cartos do IVA xa se gastaron e se traduxeron nun maior déficit. E un probable incremento do tempo dos períodos de pago. Frente a esta situación, que fai o goberno actual? Busca solucións. E as medidas propostas polo goberno van na línea de mitigar ese efecto sobre o incremento do déficit e tamén nos tempos de pago aos proveedores. Por lo tanto, se propón non se terá en conta o IVA de Montoro gastado e non ingresado á hora de cumplir ou non o déficit, o que implica que se unha comunidade cumple co obxectivo do 0,3% non estará obligada a presentar un plan económico financiero.
Se establece un fondo extra para que as facturas impagadas non se retrasen e non se lle causen problemas aos proveedores. E o obxectivo do déficit para o ano 20 se fijaría, se flexibilizaría hasta o 0,2%, 2 décimas máis que aprobou o anterior goberno, que non é pouca cousa. Polo tanto, insistimos, o señor Feijóo, que tanto se preocupa por Galicia, non se preocupou no ano 17 por esa cantidad que supostamente se lle quedou a deber a Galicia e que impediu facer non sei cantas cousas. Non? Esta é unha situación que non só afecta a Galicia, afecta a todas as comunidades autónomas. Afecta a todas as comunidades autónomas. Por tanto, incluídas aquelas nas que goberna o Partido Socialista. E nós defendemos que se poida, que se recuperen que a comunidade poida dispoñer destos recursos. Claro que defendemos, pero donde discrepamos é como facelo, é dicir, porque non se pode facer a través dun procedimento judicial, porque o Ministerio de Facenda está cumplindo coa Lei de Financiamento das Comunidades Autónomas aprobada polo señor Montoro. Non hai un incumprimento da lei. A lei aprobouse polo señor Montoro. Ten que haber unha modificación das normas que o regulen, ou ben a presentación da liquidación do IVA por particulares empresas, ou ben no sistema de financiamento autonómico. E para iso é preciso un cambio normativo. Non hai outra medida. Por lo tanto, vamos a deixarnos de decir cousas que non son, vamos a entender que é un problema que temos que solucionar entre todos, vamos tamén a entender que o problema non foi creado polo Partido Socialista, non foi o Partido Socialista quen decidiu aplicar unha treta contable para quedar ben con Europa, de restar un mes en términos de caixa no ano 17, e vamos a ser un pouco máis serios. As campañas electorales, pois que as faga o señor Feijóo, que as faga o señor Caballero, que as faga a señora Pontón, e nós vamos a dedicarnos ao que temos que dedicarnos, que a solucionar os problemas dos veciños e veciñas de Pontevedra. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora da Silva Méndez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Si imos presentar unha emenda en voce agora no pleno, unha das posibilidades que dá o regulamento, así o faremos. En todo caso, señor Domínguez, asusteime cando empezou a súa intervención, se non chega a ser porque non era en galego, estaba vostede rozando o independentismo, pero se non chega a ser porque non era en galego, pero, bueno, teña cuidado, porque nada que se desvíe. Vamos a ver, este é un tema, como xa se desprende das intervencións anteriores, longo e que ven de vello. E a historia recente, voume limitar a historia recente do asunto. Imos empezar hai pouco tempo. Esta moción está asinada o día 30, asinada e presentada por Rexistro o día 30 de xaneiro. O día 30 de xaneiro anunciou o señor Feixóo que ese mesmo día, pareceme Feixóo, pareceme bastante respetable, respetuoso e ademais anunciou que ia recurrir finalmente a vía xudicial para a reclamación dos cartos adevedados polo Estado, dos 200, non 370, dos 200 millóns adevedados polo Estado en materia de IVA a Galiza. A 30 de xaneiro de 2020, cando se lle levaba dicindo por parte do BNG moito tempo que era a vía xudicial, que recurrise a vía xudicial e que contaba, e así o fixo, o BNG sempre propoñendo e o Partido Popular rexeitando no Parlamento galego a vía xudicial. Agardo que ese anuncio non se quede nun anuncio e que efectivamente se recurra a vía xudicial. Saleu en prensa anunciada o día 30 de xaneiro, o mesmo día que vostedes presentan esta moción, que claro, xa chega un pouco resesa, e chega resesa por varias cousas. Cando esta moción se tratou na comisión o día 12 de febreiro, como vostede sabe, xa se reunira o Consello de Política Fiscal e Financiera. Xa se sabía o rexeitamento por parte do Goberno do Estado a devolver o IVA, os 200 millóns de IVA, e que non se tratará no Consello de Política Fiscal e Financiera o tema dos 170 millóns de euros. Aquí quero aclarar unha cousa. O día 11 de febreiro, cando no Congreso se votou a moción do Partido Popular reclamando os 2.500 millóns de euros do IVA devedados ás comunidades
a que Galiza lle correspondían 200 millóns, non 370, só se estaba falando dos 200 millóns do IVA. A eso presentou unha emenda ao BNG para que, ademais dos 200 millóns de IVA, se incluísen os 170 millóns dos incentivos fiscais. Non son os 370, non iban nos 2.500, aí só iban 200. Por eso, o BNG emendou para incluir os 170. Esa moción por parte do Partido Popular foi defendida polo señor Javier Olano, sónalle? É deputado do Partido Popular pola provincia de Lugo. Perdón, Jaime, perdón. Conóceno, vexo que o conocen. Ese deputado da provincia de Lugo, que fixo? Rexeitar a emenda do BNG dicindo que se incluísen os 170 millóns de euros. Eso foi o que pasou no Congreso. Polo tanto, o Partido Popular ese día decidiu renunciar aos 170 millóns de euros. O BNG non, o Partido Popular sí. Cando se desenvolveu a Comisión de Economía o día 12, propúsolle por parte do grupo do BNG chegar a algún tipo de acordo, porque xa estaba pasada a data do Consello, xa estaba a situación anunciada por parte do señor Feixóo de recurrir á vía xudicial e intentar, con algún tipo de emenda, chegar a un acordo. Vostedes non aceptaron esa vía, dixeron que tiña que ser así, tal como estaba, que non había ningunha outra posibilidad, que non aceptaban que se votase outra cousa. E nos propoñemos unha emenda con esta historia que, como se sabe, ven do señor Montero. Perdón, Montoro, é que eu entre Montero e Montoro, a verdade é que, claro, exixir un marco de negociación bilateral do financiamento galego entre a Xunta de Galiza e o Goberno do Estado, no que se reclame, entre outros temas de urxencia, a cantidade de 170 millóns de euros dos incentivos polo cumprimento da norma de déficit dos exercicios 2017 e 2018. Isto sería unha emenda de modificación, sustituindo o punto 2 da moción do Partido Popular por este punto. O primeiro punto nos cambiaríamolo, diríamos, é apoiar a reclamación xudicial inmediata por parte da Xunta de Galiza do IVA adebedado. Pero, bueno, poderíamolo aceptar así porque pon declarar o apoio á reivindicación da Xunta. Se a Xunta xa caeu da burra e vai a vía xudicial, como lle estaba dicindo o BNG, pois podemos entender que nesa redacción está incluída. Pero o segundo punto, tendo en conta que xa foi o Consello de Política Fiscal e Financiera, entendemos que neste momento o que ten que haber é unha negociación bilateral. Negociación bilateral entre a Xunta e o Goberno do Estado, porque tamén é unha cuestión de respeto polo noso país. Nós non podemos ser menos. Euskadi ten un sistema fiscal propio. Non lle adebedan o IVA, porque recauda os impostos e os transfire o Estado. Galiza precisaría dun sistema fiscal idéntico, pero o que non pode ser é que non, ni siquiera reclamemos que a negociación dos problemas de financiamento que ten Galiza co Estado sexan nese toto revolutum do Consello de Política Fiscal e Financiera e que non haxa unha negociación bilateral entre a Xunta e o Goberno de Estado, falando entre gobernos, entre iguais, e que iso realmente sexa fructífero para o noso país e con urxencia tratar o tema dos 170 millóns e outros asuntos que afectan moitísimo o financiamento galego e o financiamento dos concellos. Entendemos que, co respeto que o Partido Popular lle merece as institucións galegas, non terá ningún problema en aceptar unha emenda que o único que reivindica é poñer o Goberno galego á mesma altura que o Goberno do Estado e negociar entre iguais. Exixir un marco de negociación bilateral do financiamento galego entre a Xunta de Galiza e o Goberno do Estado, no que se reclame, entre outros temas de urxencia, a cantidade de 170 millóns de euros dos incentivos polo cumprimento da norma de déficit nos exercicios 2017 e 2018. É sustituir o segundo punto por esta redacción. Entendemos, para rematar, que se o que provoca que esta moción veña a este pleno e intentar un acordo para que Galiza reciba o financiamento que precisa, o Partido Popular non terá ningún problema en aceptala. Do contrario, pois demostraría o que nos tememos, que non se trata de reclamar os cartos que a Galiza lle merecen en xustiza, senón de facer campaña. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Domínguez, Artime ten a palabra.
Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, si hubiese buena voluntad, probablemente hubiesen puesto por escrito la moción para que lo hubiésemos estudiado y no la presentan ahora en boche cuando la tenían desde el miércoles anunciada. Desde luego, al que le falta buena voluntad es al BNG y MES en este tema, que no me extraña que les sonroje de forma profunda. Cuanto al PSOE, está muy bien leer argumentarios, le digo al Partido Socialista. Dos dudas o dos comentarios muy rápidos. Lo primero, habla usted de robo. Podemos hablar perfectamente de robo. En Andalucía, el PSOE de Andalucía es el partido que más ha robado en la historia de la democracia, de largo. Por lo tanto, el Partido Socialista andaluz está lleno de ladrones y muchos de ellos en la cárcel, antiguos altos dirigentes. Pero no tenemos que irnos más lejos. ¿Por qué no hablamos de la teniente alcalde de Vigo que pertenece al PSOE de Pontevedra, que tiene y mantiene cuentas opacas en Panamá? ¿Quieren ustedes hablar? No tengo ningún problema. Hablamos de la teniente alcalde de su partido provincial de Pontevedra, el mismo que está diciendo que no. Por lo tanto, si quiere usted aquí, nos sentamos y hablamos. Ustedes mantienen aquí una persona en un cargo de teniente alcalde en Vigo que, según la prensa, tiene cuentas en Panamá. Por lo tanto, aquí podemos hablar sin ningún tipo de problemas. Y en cuanto al argumentario que ha leído usted, a mí me gustaría que se lo leyese al señor García Paje y a los socialistas que están reclamando por toda España la devolución del IVA, porque son los propios socialistas de otras comunidades los que están votando a favor de esta devolución que usted está diciendo que no. Es más, ustedes que estuvieron ayer en Santiago seguro que podían haberle comentado a sus compañeros de Coruña que cómo votan a favor si ustedes van a votar en contra, cómo hay esta disparidad de criterios, cómo es posible que haya socialistas que quieren que se devuelva el dinero a los gallegos y hay otros socialistas malos, los de Pontevedra junto con los de Madrid, que le quieren robar 370 millones a todos los gallegos. Por lo tanto, creo que son cosas de interés. En cuanto a que no son temas de Pontevedra, pues son temas de Pontevedra, porque el cálculo de estos 370 millones sería de 600.000 euros que le corresponderían a los pontevedreses en el coste. Es el cálculo aproximado. Por lo tanto, sí que le afecta a los pontevedreses de una forma muy importante. Sabía yo que iban a decir que la culpa era del PP. Me extrañó que no dijesen que la culpa era de Vox, pero bueno, todo llegará. Miren, les voy a explicar una cosa. Una cosa es por una cuestión técnica, un retraso en un pago que puede tener o no su justificación. Otra cosa es no querer pagar, y eso es un hurto, es un robo, y es un robo del Partido Socialista a todos los gallegos. Y es increíble que en Coruña se vote a favor de devolver y el PSOE de Pontevedra no lo haga. Ustedes siempre hablan de la importancia de la sanidad, de la importancia de la educación, de los servicios sociales. Esos 370 millones que le están ustedes robando y votando aquí en contra con el BNG a los gallegos son para pagar el sueldo del personal sanitario, es para pagar a los profesores, es para la lucha contra la violencia de género, es para servicios sociales, para los más debilitados, y son ustedes los que están votando en contra de esto, de que ese dinero se destine a esos temas. Por lo tanto, yo les pido, todavía están a tiempo de recapacitar su voto. Pero no siendo suficiente, el PSOE, y en este caso no hablo solo del de Pontevedra, hablo del PSOE en general, de robarle 200 millones más 170 a los gallegos, ustedes vienen aquí a cargarse todo en Galicia. Vienen ustedes a cargarse la industria electrointensiva de una forma en que no van a dejar títere con cabeza. Vienen ustedes a cargarse el sector marítimo terrestre dejando 100 empresas en la calle. No les llega con robar, vienen a destruir. El PSOE de Pontevedra es un peligro público y permite que desde Madrid no solo se robe, sino que se desmantele y se esquilme. Y quiero decir que a este PSOE está apoyado por el BNG. Es un gobierno que está apoyado por el BNG y permite que se le esquilme. Y yo le diría al BNG que se aclare un poco, porque si el PSOE roba, el BNG lo permite, y permito que se roben estos 200 millones más los 170. Y le pediría un poco de cohesión en el voto, porque es increíble que el BNG vote una cosa en este pleno, otra cosa en la Diputación, otra cosa en Santiago y una última cosa en Madrid. Yo les pido que se aclaren y que defiendan a los gallegos, que, repito, los llevan ustedes en el nombre. Por lo tanto, desde mi punto de vista, pónganse de acuerdo, es un tema sencillo, es un tema claro, es un tema en el que se le ha robado a los gallegos 370 millones de euros. Si nosotros tenemos aquí una moción, o están a favor o están en contra de que se devuelva lo que se le robó, y se lo robó un presidente del Partido Socialista en Madrid, y no podemos consentir que Madrid le robe a los gallegos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez Artime. Señor Fernández González, tenga palabra.
A ver, a min é que ese argumento de Madrid nos roba me suena tanto a torra que non sei, non? Non sei se estará vostede un pouco equivocado de foro, non? É que, claro, se din tantas cousas a veces que a min, de verdad, como pontevedrés sinto vergonza, pero vergonza allea escoitando a súa intervención, de verdad. Porque se vostede, como ahora están grabadas, se graban, se vostede se escoita despois e escoita o que di, seguramente se pondrá moi colorado, porque non se poden decir tantas falsedades, non se pode mandar tanta merda no ventilador en tan pouco tempo. É difícil superar esa cantidad de ignominias que se poden decir en tan pouco tempo, de verdade. Fala vostede aquí de que se o PSOE... O único partido que hai condenado en España de momento por corrupción é o Partido Popular. É o único partido que hai condenado. Logo, saca aquí vostede a relucir a un tenente de alcalde, non sei se home ou muller, con contas opacas en Panamá, según a prensa. Home, diga o nombre, atrévase a decir o nombre. Atrévase a decir o nombre e acuse aquí formalmente a alguén de ter contas opacas en Panamá. Atrévase a decir o nombre, porque eso de mandar infundios de según la prensa, según non sei que, é propio de outros, de sistemas máis goebbelianos que moitos que pensábamos que estaban superados, pero vemos que vostedes teñen un bo maestro en Vox, e aprenden das súas tácticas. Acabarán vostedes absorbidos por Vox con esta política. Acabarán absorbidos por Vox porque xa casi non se distinguen entre vostedes e, por tanto, acabarán absorbidos. O seu nivel de argumentación razonable é nulo neste tema, nulo. Aquí o que hai non foi un retraso no pago do IBE do ministro, non, foi unha modificación normativa. Foi unha modificación normativa para contabilizar 11 meses en vez de 12. Non foi un mero retraso de que non había liquidez na caixa, foi unha modificación normativa. E iso hai que arranxalo con outra modificación normativa, a que vostedes se opoñen, porque vostedes viven ben no fango, viven ben no esterco, viven moi ben aí. E como están en campaña electoral, sacan vostedes aquí si el estatuto de los electrointensivas, si la zona marítimo terrestre, porque están vostedes en campaña electoral. Pero eso, señor Domínguez, a que desacredita é o Grupo do Partido Popular en Pontevedra. O desacredita. Porque en vez de centrarse no que se teñen que centrar, se centran en outras cousas. Están vostedes ao servicio de outras cousas, non ao servicio dos pontevedreses. E a min apéname que a oposición se comporte desa maneira. Non teño moito máis que decir, simplemente que nós imos a votar en contra de esta cuestión que, por certo, xa está superada polos acontecementos. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Está claro que non hai ningunha intención de chegar a un acordo. Está clarísimo. Unha moción que ven ao pleno, como lle intentei explicar sen ningún éxito na miña intervención anterior, sobrepasada polos acontecementos que pasaron despois, onde vostedes a rexistran o día 30, pero está unha moción que se elaborou antes, e, polo tanto, antes de que o señor presidente da Xunta, en funcións, o señor Feixóo, dixese que ia recorrer a vía judicial, que aquí non está contemplada. Tamén está sobrepasada polo feito de que xa se celebrase o Consello de Política Fiscal e Financiera, e veñen aquí, soltan o panfleto electoral. Entón, se realmente o que lles preocupa este tema, aceptan esa enmenda que non ten ningún problema, o único que é recoñecer a necesidade específica que ten Galiza de un marco de negociación bilateral co Goberno do Estado neste asunto. E, ademais, é que voulle ler da súa moción. Está en español, que desde logo é complicado, debe ser que redactaron en Madrid ou ya pasou ruedas en español. Vale. O do independentismo de antes deixoume un pouco tocada. Aquí di: existe outro problema específico para Galicia, que se fixo acreedora de cobrar os incentivos fiscais por cumprimento de todas as reglas fiscais tanto no ano 2017 como no ano 2018, que ten que ter unha solución específica. Vostedes din na súa moción que a cuestión dos 170 millóns de euros ten que ter unha solución específica e non queren chegar a un acordo aceptando unha enmenda que di
marco de negociación bilateral do financiamento galego, si recoñecen na súa emenda a necesidade e a especificidade que ten este asunto. Se non queren chegar a un acordo é porque a súa vontade non era chegar a acordo, senón soltarnos o panfleto electoral, tendo en conta que houve outro acontecemento que sobrepasou esta moción, que foi a convocatoria electoral o 10 de febreiro. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Señora da Silva, señor Domínguez Artime, ten a palabra. Para terminar brevemente, el BNG y el PSOE votan en contra de que se devuelvan los 370 millones a los gallegos en el Pleno de Pontevedra. Y como resumen me gustaría decir, os do PSOE de Madrid mesan por nós e os do BNG din que chove. Muchas gracias. Oye, que non, unha pregunta solo. Si vostedes non aceptan a emenda, polo tanto non se vota, non? Non se vota, pero eu teño dúdas, porque vostedes están falando de 370. Están falando dunha reunión bilateral de bilateralidade? Vale. Vale. Pois entón se vota a moción do Partido Popular. Votos en contra da moción do Partido Popular. Contra. En contra da proposta. Votos en contra da moción do Partido Popular 14. Abstencións 1. Votos a favor 9. Rexéitase por maioría. E pasamos, déxeme ver esa moción de todas maneiras. Pasamos ao punto seguinte, que punto 6, proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos de bonificación do imposto de vehículos de tracción mecánica para vehículos híbridos eléctricos e que utilicen como combustible biogás, GNC e GLP. Está dictaminado? Sí. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas en sesión do 12 de febreiro de 2020 acordou ditaminar desfavorablemente con 6 votos en contra do BNG e PSOE e 4 votos a favor PP e Ciudadanos a proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos de bonificación do imposto de vehículo de tracción mecánica para vehículos híbridos eléctricos e que utilicen como combustible biogás, GNC e GLP. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Revenga, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, está claro que en los momentos que vivimos está constatado lo que es el cambio climático. Y todos, desde nuestro pequeño hacer diario, tenemos que evitar lo que esté en nuestra mano para evitar la emisión de agentes contaminantes y, sobre todo, la emisión de CO2 a la atmósfera y todos los gases de efecto invernadero. La ciudadanía tiene que actuar, pero la Administración ha de impulsar esta actuación con hechos y dando ejemplo. En el equipo de gobierno de Pontevedra tiene que pasar a la acción incentivando el uso de vehículos eléctricos o híbridos, como se hace en la mayor parte de los ayuntamientos de España y en las grandes ciudades gallegas. La Ordenanza Fiscal 23 regula el impuesto sobre vehículos de tracción mecánica y en su artículo 1 habla de exenciones y bonificaciones. La Ley Reguladora de Haciendas Locales prevé la posibilidad de que los ayuntamientos puedan establecer en sus ordenanzas fiscales una bonificación de hasta el 75% en función de las características del motor y su incidencia con el medio ambiente, y con carácter indefinido para los vehículos con etiqueta cero, cosa muy importante. Es por ello que desde este grupo municipal presentamos al Pleno la siguiente propuesta de acuerdo: modificar en la próxima revisión de las ordenanzas fiscales la ordenanza fiscal de impuesto de vehículos de tracción mecánica, aplicando una reducción del 75% con carácter indefinido para los vehículos eléctricos y con etiqueta cero, y una aplicación de una reducción del 50%
durante 6 años a los vehículos híbridos con etiqueta medioambiental eco y a los que utilicen como combustible alternativo gas natural comprimido, gas licuado del petróleo, biogás y que tengan la tarjeta medioambiental eco. Muchas gracias. Non sei. Moitas grazas, señor Revenga. Señor Domínguez, ten a palabra. Muy rápidamente, señor alcalde, señor Revenga, acaba usted de aprobar unos presupuestos o facilitar una aprobación de los presupuestos. En los presupuestos es donde se hablan de las ordenanzas fiscales, por lo tanto, era en ese momento cuando usted estaba negociando los presupuestos cuando debió haber introducido este cambio, unos presupuestos que todavía no se han aprobado. Nosotros mantenemos nuestro voto a favor, pero si quería realmente esto, debía haberlo llevado a la negociación con los presupuestos, que es el momento en el que se pueden negociar las ordenanzas fiscales a la hora de llevarlo. Por lo tanto, tiene nuestro voto a favor, pero recuerde que usted aprobó los presupuestos, con lo que usted debería haber llevado esto antes. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor González Carballo, ten a palabra. Moi bons días, señor alcalde, para decir que efectivamente non deixa de ser unha moción sorprendente porque o pasado día 7 xa lle dixemos que non. Entón, quer decir, é reiterar o mesmo 15 días, bueno, nin 15 días máis tarde. Por tanto, nós seguimos na posición que tiñamos o pasado día 7 e, por tanto, mantemos o voto da comisión. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Revenga, quere intervir ou... No, señor Revenga, ten a palabra. Vamos a ver, el tema está claro que en los presupuestos ya la ordenanza fiscal estaba aprobada para este año. Yo lo que pido es que en la próxima revisión de la ordenanza fiscal, y si de hecho este tema lo llevaré en los próximos presupuestos, que se modifique. No estamos hablando de una gran cantidad de dinero, estamos hablando de gestos. Entonces, hombre, vamos a ver, esto se puede interpretar como una forma de activar que Pontevedra dé un paso más a lo que es la descarbonización, lo que tanto muchas veces se habla. Tenemos, como dice la señora Gulías, tenemos un efecto PO2 donde estamos siendo referentes mundiales en la descarbonización, con toda esa reducción del CO2 en un 60%, pues coño, vamos a ayudarlo un poquinho máis. Tampouco creo que sea mucho pedir. A de parte, por los cálculos que hice, a lo mejor no llegamos ni a los 15.565 euros que nos gastamos en el efecto PO2, por lo cual podemos compensar una parte por otra. Solamente eso. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Revenga. Se non hai máis intervencións, sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta do señor Revenga. 14. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 9. Rexeitase por maioría. E pasamos ao punto número 7. Como? 9 e un 10, si usted perdone. Contenez, grazas pola corrección, o que leva as contas sempre sabe máis. Punto 7, proposición do Grupo Municipal do PP sobre parques infantís para mellorar a súa accesibilidade e facelos plenamente sensoriais con sistema braille. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión do 21 de xaneiro de 2020, ditaminou favorablemente por unanimidade a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre parques infantís para mellorar a súa accesibilidade e facelos plenamente sensoriais con sistema braille. Moitas grazas, señor secretario. Señora Pardo, ten a palabra. Muchas gracias. Buenos días. Bueno, hoy traemos una moción en la que parece ser que por fin en la primera del Pleno vamos a encontrar el apoyo y el consenso de todos, porque en esto sí que es fundamental el que todos estemos unidos y caminemos juntos en lograr lo que aquí reivindicamos en esta moción, que no es otra cosa que el derecho de todos los niños a jugar en igualdad, con independencia de cuáles sean sus diferentes capacidades o, en su caso, discapacidades. Entendemos que es necesario que se incorpore a los parques pontevedreses, a la totalidad de ellos, lo que es el sistema
sistema braille que les ayudaría muchísimo a las personas que o bien carecen de actitudes visuales o tienen determinadas deficiencias en la visión, el poder identificar los colores y las zonas de juegos. Para esta moción nos reunimos con prácticamente la totalidad de las asociaciones de Pontevedra, especialmente con la ONCE y con Amencera Espace, que nos hicieron muy ilustrativo cuáles eran las verdaderas necesidades que había. Es necesario hacer estos parques accesibles en todos los aspectos, tanto en el sentido motor, cognitivo como sensorial, para lograr que sean 100% accesibles, integrados e inclusivos. Por eso nosotros reivindicamos la necesidad de incorporar ese sistema braille para identificar lo que son los juegos y las zonas de los niños. Nos transmitieron la importancia de la necesidad de incorporar o diferenciar esas zonas por colores, por texturas, que tan complicado les resulta muchas veces para identificar las zonas. Y la verdad es que Pontevedra, en sus parques infantiles, en este aspecto, pues sí que es cierto que ha ido incorporando algunos juguetes o algunos columpios que están adaptados, pero no podemos decir que tenga un aprobado superior, porque no es así. Nos encanta que haya una apertura a hacerlo 100% accesible, 100% integral, 100% sensorial. No se trata de traer solamente la incorporación de un columpio, sí que es cierto que pedimos uno en concreto, pero porque este nos ha sido pedido expresamente pues por algunas madres o padres que ven la dificultad para poder acceder a lo que se denomina como columpio nido, y luego traemos un paquete de medidas para dotar de esta accesibilidad plena a los parques de Pontevedra, dando así virtualidad al derecho de todos los niños a jugar en igualdad. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Pardo. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señoría. Bos días de novo a todas e a todos. Bueno, o Partido Socialista xa votou esta proposta a favor na comisión. Vamos a manter ese voto favorable, porque cando as cousas son razonables se poden chegar a acordos. Nos compartimos o obxectivo de que os parques infantiles estén adaptados a todos os nenos e a todas as nenas, non só aqueles que teñen unha diversidade funcional na mobilidade, que prácticamente é a única que ten en conta a normativa da Xunta, senón tamén os que teñen diversidades funcionales en materia sensorial, como pode ser auditivo, visual ou intelectual. Xa os últimos parques que se están facendo se orientan cara aí. Dende logo, todos os novos que se vayan a facer a partir de agora terán en conta estes criterios a hora de diseñalos. Nós tamén nos reunimos con todas as asociacións vinculadas con este tipo de situacións e xa o recollemos así tamén no noso programa electoral de cara ás eleccións municipales. Manifestamos o noso compromiso nesa medida, e agora que estamos tendo responsabilidades de goberno sobre os parques infantiles, pois as poremos en marcha. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 8, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre reforma integral da Rúa da Torre e da Rúa e Travesía Francisco Asorei. O señor secretario ten a palabra para o dictamen da comisión informativa correspondente. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión que tuvo lugar o 21 de xaneiro de 2020, ditaminou por unanimidade de xeito favorable a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a reforma integral da Rúa da Torre e da Rúa e Travesía Francisco Asorei. Moitas gracias, señor presidente. Señor secretario. Señor Martínez Silva, ten a palabra. Perdón, delle outra vez que delle onde non era. Ahora está, non? Gracias, señor alcalde. Bueno, moi brevemente, hoxe trouxemos aquí unha moción para solicitar o que é a reforma integral da Rúa Francisco Asorei e a Torre. Como ben sabemos todos que esta é unha zona que absorbe bastante o que é o tráfico de acceso ao campus universitario, accede pola zona norte da comarca e tamén pola zona de Juan Bautista Andrade. Non obstante, tamén lembrar
que no ano 17, para ser exactos o 7 de abril de 2017, aprobouse por maioría o que é o adecentamento e aceitado da zona esta, que ben comentamos. Soportamos os veciños, según din eles, un descuido por parte do Concello, palabras que textuais. Siguen soportando o que é unha recollida de basuras deficiente, unha escasa iluminación e as beiraludas en malo estado. Este é o que din os veciños. Esperemos que gracias a esta moción se leva a cabo e non quede en saco roto. Moitas gracias. Grazas, señor Martínez Silva. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, efectivamente, manifestar o noso voto favorável a esta moción, igual que fixemos na comisión, pois por varios motivos. En primeiro lugar, pois porque Pontevedra está convertida como está nun modelo a nivel mundial, precisamente porque se fai un traballo que atinxe a todos os barrios e a todas as parroquias. Chegamos ata o último extremo do Concello, como se pode ver, pois, por exemplo, na Avenida de Vigo ou no Gorgullón. Iso non quere dicir que todo o traballo estea feito e agradecese o labor de oposición manifestando aquelas cousas que é necesario facer, precisamente neste ton non apocalíptico ou no que fixo antes a señora Pardo, que pois precisamente iso, non é ese ton apocalíptico que ás veces escoitamos, porque o Partido Popular tende a facer caso a todo aquilo que lle mandan en Madrid e entón, pois así nos vai. Cando os galegos e galegas nos poñemos de acordo, facémolo moito mellor que cando nos deixamos mandar dende fora. Nada, efectivamente, neste barrio do Burgo vaise facer un esforzo grande. Eu probablemente engadiría que nesta zona pois teremos que ver o xeito de que o tráfico quede limitado aos vehículos do barrio para que sexa moito máis cómoda a vida para os veciños e veciñas que viven tanto na Rúa da Torre como en Francisco Asorei, pero en calquera caso iso iremoslo vendo mentre se desenvolve o proxecto e os traballos que ali se fagan, e seguro que tamén aí chegamos a acordos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor don Demetrio Gómez Xunqueiro. Non hai máis intervencións, ou sí? Non. Entón sometemos a votación o asunto, votos en contra da proposta do Partido Popular, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao apartado C, que non hai mocións urxentes, que non hai. Control e seguimento do goberno local, apartado 9, toma de coñecemento de expedientes de modificación de crédito. Non hai intervencións, entonces queda dado conta. Punto 10, toma de coñecemento de decreto de modificación de delegacións da alcaldía. Tampouco hai intervencións. 11, toma de coñecemento do acordo de modificación da delegación de competencias da Xunta de Goberno Local. Tampouco hai intervencións. Punto 12, toma de coñecemento de expedientes de contratacións e obras de emerxencia. Tampouco hai intervencións. 13, dación de conta do estado de execución de ingresos e gastos do Concello e dos seus organismos autónomos referido ao cuarto trimestre de 2019. Tampouco hai intervencións. E 14, dación de conta da información suministrada ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtude da orden do 1 de outubro correspondente ao cuarto trimestre de 2019. Tampouco. Dación de contas, punto 15, dos listados aos que fai referencia o artigo 4 da Lei 15/2010 de 5 de xullo de modificación da Lei 3 de 2004 de 29 de decembro pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao cuarto trimestre de 2019. Pasamos logo, se non hai intervencións, ao punto 16, coñecemento das resolucións e decretos. Punto 17, preguntas. Non hai preguntas. Punto 18, rogos. Non hai rogos. Por lo tanto, bo día a todos. Levántase a sesión.